Pois, a ver, puxemos unha cama de morros 30 días e temos un flash que cada vez que nota algún calor, sexa dun animal ou dunha persoa, dispara unha foto. O que máis vimos nós somos xabarís e raposos. Aunque vésemos, por exemplo, 15 fotos dun xabaril, no mesmo día só contábamos un xabaril por día. A corza e o corzo se distingue na corza que ten o rabo e o corzo que ten os cornos. Vimos moitos xabaríns e raposos porque son os máis abundantes e morros. Gustaríanos ver o teu xugo